O Diario Oficial de Galicia publicará nos próximos días a orde de subvencións aprobada polo Consello da Xunta para compensar os profesionais afectados polo paro temporal do marisqueo. Destinaránse en total 7,3 millóns de euros, dos que poderán beneficiarse 1.300 mariscadores, entre eles os do Libre Marisqueo da Arousa, os mariscadores de Noia, varias confrarías da Ría de Pontevedra e os percebeiros de Bueu. A liña de axudas que foi aprobada en Consello da Xunta, unha liña de axudas onde xa foi traballada, esgrimida, máis de 7 millóns de euros, en onde, o que pretendemos é, como xa dixemos en distintas reunións, unha liña de axudas en onde tamén foi diseñada coas propias federacións galegas xa no mes de decembro, cando empezaron unha serie de cambios, problemas climatolóxicos que foron, sin dúda ninguna, a causa de que houvese en distintas zonas das nosas rías problemas co marisqueo, e estamos a traballar en este caso coas distintas federacións para poñer en funcionamento as distintas accións. Unhas xa se tuveron lugar, ese pago aos distintos mariscadores, unha liña onde tamén se vai axudar a todas as cofradías, e en este caso tamén esa liña que foi aprobada no Consello da Xunta para esas paradas que houbo en distintas zonas das nosas rías para tamén axudarlle a estas persoas que realmente tuveron dificultades. Os períodos de paro, considerados pola Administración como unha medida técnica de conservación, foron pactados coas propias confrarías. Os armadores e tripulantes que conten con marisqueo no seu permiso de explotación disporán dun mes dende a publicación da convocatoria para solicitar as axudas.